Ola a todos e a todas, son Fátima Jaucome Iglesias, a vosa compañeira de segundo de bacharelato B, e hoxe vou vos a falar sobre as vanguardas en Galicia. Pero antes de comezar coa miña exposición, vou vos ler un pequeno índice dos temas que vamos a tratar hoxe, que son o contexto histórico-social, que son as vanguardas en Galicia e as tendenzas vanguardistas. E dentro deste último punto temos o neotrovadorismo, o ilucismo e a vanguarda pura. Ben, pois vamos agora co contexto histórico-social. O orixe das vanguardas en Galicia dáse nos primeiros anos do século XX, unhos anos de moita tensión, xa que en Europa había problemas políticos. Por unha banda, tiñamos a Primeira Guerra Mundial, por outra, a Revolución Bolxevique, e por se fora pouco, tiñamos movementos fascistas en Italia e Alemaña. E en Galicia dáse o agrarismo, o nacionalismo e a emigración. Agora que xa nos situamos co contexto histórico-social, vamos a ver que son as vanguardas. As vanguardas son os movementos estéticos que desde 1910 ata 1930 quixeron abrir camiño no arte e na literatura para así romper coa tradición. Ata entón, o ideal artístico da beleza era a imitación da realidade, pero as vanguardas pretenderon non reproducila, senón interpretala desde o punto de vista orixinal e irrepetible de cada artista. Teñen unha busca obsesiva da orixinalidade, como xa ben dixemos, facendo así da rebeldía, a experimentalidade e a liberdade creativa as súas razóns de ser. Vamos agora coas vanguardas en Galicia. Chegan a Galicia grazas ao Grupo Nós. Vicente Risco, principalmente, foi o difusor destas tendencias artísticas gracias á revista Nós. Polo tanto, estas tendencias artísticas tamén se dan a coñecer polas diferentes revistas literarias como poden ser Alfar, Yunque, Ronsel, Cristal, etc. E tamén polos manifestos vanguardistas como foi Máis alá de Manuel Antonio e Álvaro Cebreiro. Os movementos europeos influen na literatura, pero tamén na pintura. Entre os anos 20 e 30 xorden os pintores chamados os novos. Entre eles destacan Maside, Laxeiro, Seoane e Colmeiro, entre outros. Pero as vanguardas literarias galegas trouxeron consigo unha serie de problemas, como pode ser a difusión lenta e escasa pola pouca normalización da literatura galega ou tamén porque reaccionar contra a tradición era romper co galeguismo, e o mero feito de escribir en galego xa era un compromiso. Isto supuxo a creación dunha vanguarda enxebre que consiste nun ambiente totalmente novo, onde a influencia destes discursos literarios renovadores estaba matizada pola tradición. E agora sí, vamos co último punto, cas tendencias vanguardistas galegas, e comezamos co neotrovadorismo. Esta tendencia propón unha relectura da lírica galego-portuguesa medieval, e para isto utilizan os recursos estilísticos dos trovadores. Esta tendencia xorde a partir de 1926, cando Bouza Brei publica o seu poema na revista Nós, Lelías ao teu ouvido, na que mostra a influencia das estructuras lírico-medievais. Os maiores artífices desta tendencia son Fermín Bouza Brei e Álvaro Cunqueiro, coas súas respectivas obras, Nao Senlleira, que se compón de 20 poemas onde se pode ver que o primeiro é unha declaración de intencións e, por outra banda, Cantiga nova que se chama Ribeira. O neotrovadorismo atopa tres modalidades fundamentais: a que representa a atmosfera, os símbolos, as estructuras ou os procedementos paralelísticos propia de Bouza Brei e Cunqueiro, a que usa só fórmulas medievais, ben polo seu carácter falsamente popular ou exótico e ben pola súa expresividade lírica, tamén propias de Bouza Brei e a Cunqueiro, e a que reproduce fielmente os modelos medievais, esta propia de Xosé María Álvarez Blázquez. Algunhas das obras máis destacadas do neotrovadorismo son 6 canciones del mar inmoto antico, de Filgueira Valverde, do 1941, Poemas de ti e de min, de Emilio e Xosé María Álvarez, do 1949, Cancionero de Monfero, de Xosé María Álvarez, do 1952, e Fabulario Novo, de Manuel Cuña Novás, do 1953. Vamos agora coa segunda tendencia vanguardista, co ilocismo ou tamén denominado imaxinismo. Esta foi a tendencia máis exitosa. O seu tema central é a paisaxe galega, a terra,
elemento central na procura da identidade en canto ao nacionalismo. Unha das súas características é a humanización da paisaxe. É unha poesía breve e sinxela e ten unha rima e métrica popular. O mestre do imaxinismo ou ilocismo foi Amado Carballo, que publicou 2 poemas, un deles en vida, chamado Proel, no 1927, e outro, O Galo, en 1928. Este último foi editado polos seus amigos despois de que el morrera de tuberculose. Proel consta de 35 poemas nos que aparecen motivos como a bandeira, o escudo ou o mundo exterior, pero tamén aparecen espazos da Pontevedra urbana. Mentres que o Galo contén 17 composicións con gran variedade de topónimos que nos suxire unhas connotacións líricas. Amado Carballo, en cada un dos seus poemas, fai unha fotografía do instante, escollendo elementos da natureza en algún momento do día ou do ano e describíndos con gran riqueza sensorial. Agora sí, imos ca última das nosas tendencias, a vanguarda pura. Nesta tendencia faise unha ruptura coa tradición e asimílanse os distintos ismos europeos que xa explicou a miña compañeira. Os autores máis destacados da vanguarda pura son Cunqueiro, que escolle o surrealismo e o cubismo, Euxenio Montes co ultraísmo, Luis Acuña co cubismo e Manuel Antonio co creacionismo. Pois ben, ata aquí a miña exposición, espero que vos gustara e espero que aprenderades moito, ou polo menos algo, das vanguardas galegas. Moitas grazas!